A todas y a todos. Eu teño claro que esta actuación en Parga debe de ser esas actuacións de discriminación positiva que falaban con Lugo, ¿no? Porque, según parece, aquí todo o que fan en Lugo debe de ser de discriminación positiva, inda que sea algo tan tremendo como esto, ¿no? Poñer unhas concertinas con coitelos a unha altura donde chegan as persoas sin ningún tipo de explicación, sin ningún tipo de justificación. Por lo tanto, parece unha actuación, dende logo, pois que deixa bastante que pensar sobre cal é a responsabilidade do goberno sobre a protección da vida das persoas e de todos os seres vivos. Esta unidade foi creada como un batallón de enxeñeiros, e ao dixo o voceiro do BNG, e chegou a contar con 4.000 soldados. Repercutiu moi positivamente na economía das parroquias colindantes, coa compra de suministros, se abriron tabernas, se aumentou os barracóns, se melloraron, se construíron estradas, e foi centro de reclutas con 4 batallóns de soldados que eran únicamente galegos, e que foi centro militar máis importante de Lugo ata 1965. No ano 75 deixou de ser campamento e creouse a Comendancia Militar de Parga, pasando a ser un centro de maniobras. Hoxe é un pequeno destacamento mandado por un teniente coronel, e xusto neste momento, cando a actividade parecía desaparecer, é cando colocan as alambradas e as coitelas. Un sinsentido baseado nunha norma obsoleta, dalá polos tempos de Carlos III, e atemporal, con ameazas veladas, ademais, para os veciños que intentan impedir a colocación destas concertinas. Na cesión obrigatoria dos terrenos aos militares durante o franquismo, non se os propietarios naturais destos terrenos, con lo cual debería, entendo eu, de contemplarse ahora a devolución do que o franquismo roubou guerra. Non había confrontación ninguna cos veciños ata que neste momento se utiliza o monte con unha visión moi militar, con unha visión, dende logo, bélica, utilizando artillería e utilizando armamento pesado e armamento que provoca e se aprovocou, como despois veremos, máis dun accidente grave. Os veciños e as veciñas queren recurrir esta alambrada á xustiza ordinaria para preservar os dereitos e a seguridade dos seus veciños, e mesmo negociar a reversión dunha cesión gratuita para que volva a ser un monte de uso público para uso civil. Imponse este tipo de alambrada que nin siquiera se instala en lugares fronterizos con bastante máis tensión do que poda ocurrir en Parga, que non nos rodea ningún outro país, non temos entrada de nada. Polo tanto, o único que impide esa alambrada o Concello, delegado do Goberno e todas as institucións deberían de tomar medidas para impedir o peche perimetral deste campamento reducido a un mínimo uso. En Parga parece que superan as actitudes dos militares franquistas. O aumento da actividade artilleira é un peligro iminente para a poboación e para a fauna e para a producción gandeira. Máis de medio centenar de titulares de explotación de gando están sendo prexudicadas tanto pola concertina como polo aumento da actividade explosiva.
Esta obra non ten solicitada licencia de ningún tipo. Ademais, a beira das pistas non se poden colocar calquer tipo de malla. Está prohibido utilizar elementos cortantes. O risco é evidente en moitas zonas, máximo cando medra a vexetación e quede tapada a maleza, converténdose nunha trampa para a xente, para as cabanas gandeiras e para toda a fauna da zona. As actividades militares con fogo real deberían de estar limitadas a zonas aloxadas das poboacións e das zonas protexidas polas diferentes normativas de protección de patrimonio natural, cultural, etc. A prova da violencia enrolar a beira dos veciños atemos na morte dun teniente de infantería e 13 soldados heridos tras estalar accidentalmente unha granada ou novos usos e funcións destas instalacións militares. As concertinas de guerra non son un antollo do mando de turno, responden a unha decisión do Ministerio para un novo destino deste destacamento que todos descoñecemos e que o Goberno debería de explicar a todos os galegos e galegas e, sobre todo, os veciños e veciñas de Parga. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Socialista, señora Burgo.